O Salón de Plenos do Concello da Pobra do Caramiñal acolleu este mediodía o acto de presentación da nova imaxe corporativa. No mesmo participaron o alcalde Xosé Lois Piñeiro, a concelleira de Promoción Económica Charo Varela, a edil do Desenvolvemento Local Amparo Cerecedo e a súa homóloga de Relacións Institucionais Patricia Lojo. O Goberno da Pobra do Caramiñal vén de anunciar a proposta de identidade corporativa para o Concello. O que persegue o Goberno con esta iniciativa é facer unha imaxe corporativa moderna e funcional que este adaptada aos novos tempos. Vamos a modernizar a nosa imaxe. Era unha IVA que viñamos arrastrando desde fai tempo, porque nos tempos que corren chegamos incluso tarde para facer isto, porque xa temos empregando un escudo na páxina que nunca foi aprobado. Por lo tanto, é hora de regularizar todo isto, de chegar un pouco a este mundo que falamos de internet, de publicitario, onde nos fai falta unha imaxe máis simplificada, máis moderna, que, bueno, despois nos darán unhas explicacións técnicas de por que é desta forma e que ventaxas ten a hora de elaborar cualquier tipo de documento de publicitario. O que perseguimos é eso, mellorar desde ese punto de vista e se empregará, como digo, a todos os niveis. Deixaremos de utilizar cada concellería o mellor un pouco o seu anagrama, se utilizará sempre o escudo do Concello, o logo do Concello. Levaremos a aprobación dun manual de identidade gráfica municipal. O alcalde da localidade sinalou que a súa intención é a de levar a proposta ao vindeiro pleno ordinario e afirmou que este cambio non supón a supresión do escudo municipal. A concelleira de Desenvolvemento Local Amparo Cerecedo, a de Relacións Institucionais Patricia Lojo e a de Promoción Económica Charo Varela coincidiron na necesidade de dar o paso para renovar a imaxe. Temos que facer o que a sociedade así nos reclama. Vivimos un momento onde a comunicación ten outros soportes, onde incluso a costumbre das persoas como nos achegamos a esa comunicación é inmediatez e, polo tanto, pois considerábamos que era o momento de cambiar o que era a imaxe corporativa. Por que? Porque, lóxicamente, este goberno ten moi claro que non son os veciños quen se ten que achegar ao Concello, senón que o Concello se terá que adaptar aos veciños. E, como non, empezando con esa imaxe, unha imaxe que, como saberedes, é moito máis actual, é moito máis fresca e que seguramente nos vai facer que cheguemos dunha maneira máis fácil a un maior número de veciños. Valoramos moi positivamente este cambio de imaxe, creíamos que era necesario dar un paso adiante e vemos como moitas institucións así o están a facer, moitos concellos, a Diputación, como dixo o alcalde, e creo que a Pobra do Caramiñal non tiña que ser menos, non? Creemos que hai que simplificar todo moitísimo máis. Este traballo así o vai a facer, vai ser máis doado para a xente identificar as concellerías, as actividades. Eu creo que é un traballo moi positivo no que facía falta un aire fresco, un moderno, así como tamén o representa este goberno. Este, desde logo, é un paso adiante, moi necesario, como xa dixeron as portavoces que falaron anteriormente, achegarnos á ciudadanía e, sobre todo, pois achegarnos a todo o que son as institucións económicas, comercio, empresariado, modernizarnos e facernos máis visibles, non? E máis fáciles pois para ter contacto con toda a veciñanza. Ademais, a proposta é moi interesante, é unha proposta que está baseada pois, no que é a Pobra do Caramiñal, no que significa nas súas cores e ademais feita por xente de aquí, polo tanto estamos pois, moi contentos de poder levar a cabo pois, esta nova imaxe, non, para o noso Concello. Cada concellería contará cunha cor propia para que os cidadáns poidan diferencialas máis facilmente. O proxecto foi elaborado pola empresa local Publicolor Serigrafía e dous representantes da firma detallaron que no proceso se simplificaron os elementos do escudo. Nos pensamos que este Concello necesita adaptarse aos tempos que corren e crear unha imaxe canto menos moderna e unificada. Para eso, os rasgos xerais do escudo, o que fixemos foi redondealo, facer unha especie de envoltorio, xa que o anterior era, pois, a verdade, moi agresivo
tiña demasiados colores, bueno, o que fixemos foi unificar nun color único e o que é as partes centrais e importantes do escudo nos conservámolas e decidimos facer un rebranding conseguindo uns colores determinados, unhas tipografías e unhas formas moito máis modernas e adaptadas a estes novos medios e estes novas formas de imaxe visual. Tipografía tiramos pola familia Roboto, xa que é un tipo de familia que funciona moi ben en páxina web, entón é importante que funcione ben en pantalla, e tamén funciona moi ben en tamaños pequenos, en impresión. Entón, por eso decidimos tirar por esta, ten unha boa lexibilidade, ademais, ten bastante os suficientes pesos como para poder levar a cabo calquer tipo de proxecto grande. E despois, pola parte das cores, fixemos un análisis xeral das cores das fachadas das casas dos veciños da Pobra. Bueno, quixemos levar un pouco máis alá, porque a Pobra non só son as vivendas, sino que tamén é o entorno que o rodea, a natureza. Entón, o que quixemos facer foi seleccionar esas cores dende unha instantánea, unha fotografía aérea, cun programa sacamos as cores en maior porcentaxe que da vila, porque pensamos que ese é o xeito de representar as cores que representan a vila. Con relación á gama cromática, escolléronse 3 cores que predominan nas fotografías aéreas do municipio: o azul verdoso da natureza, o salmón polos tellados das casas e o amarelo polos areais.